invitamos-te a descubrir o auténtico calor natural sin fumes e sin olores gracias ao seu combustible de madeira reciclada. Estufas e caldeiras inteligentes totalmente automatizadas, encendido, apagado e termostato de temperatura. De fácil instalación e adaptable a varias potencias caloríficas según a superficie a quentar. O sistema máis económico, ecolóxico, confortable e decorativo de quentar a túa casa. Ven a informarte a Hermano Sánchez Chantada, na Rúa Ramón y Cajal, número 6. Onte presentábamos a iniciativa Chantada Aberta que representa o segundo proxecto de impulso cidadán que se pretende avanzar en Chantada de cara á creación dunha candidatura para as vindeiras eleccións. Por outra banda, outro proxecto cidadán ado en Chantada baixo nome Iniciativa por Chantada e despois das súas asembleas xa celebradas o 24 de xaneiro e o 7 de febreiro na Casa Sindical, emitiu un comunicado no que lembra o correo electrónico activado para participar no grupo de traballo aberto. Calqueira veciño que o desexe pode enviar un e-mail a iniciativaporchantada@gmail.com. A candidatura, programa e o posterior labor de apoio e control ás persoas electas serán decididos a través da participación directa de todos os veciños que o desexen. Xaquín López e María del Carmen Taboada Gómez son as persoas encargadas de coordinar o grupo de traballo aberto. Preténdense elaborar as liñas programáticas esenciais a través deste grupo, ademais de establecer un xeito para a toma de decisión. Posteriormente terá lugar unha nova reunión veciñal.